A Deputación de Ourense, en colaboración con universidades e administracións locais galegas e portuguesas, vai liderar un proxecto de desenvolvemento sostible na Reserva da Biosfera Transfronteiriza Xerés-Xurés, que contará con 3,6 millóns de euros de financiamento europeo, 2,5 millóns para investir na comarca da Baixa Limia, no marco do Programa de Cooperación Interreg a España-Portugal POCTEC. Trátase do proxecto Raia Xerés-Xurés, que beneficiará os 6 municipios ourensáns desta reserva: Lobio, Sentrimo, Muíños, Lobeira, Calvos de Randín e Bande. A finalidade desta iniciativa é contribuir ao desenvolvemento sostible da reserva mediante o fortalecemento dunha identidade territorial compartida, o impulso de actividades baseadas nos recursos sociais e na posta en valor do patrimonio natural e cultural co propósito de reforzar a cohesión social, económica e ecolóxica a ambos lados da fronteira. O liderado da institución provincial ourensá neste proxecto participan outros 11 socios, entre os que se atopa tamén a Universidade de Vigo. O proxecto Raia Xerés-Xurés é un dos 3 plans aprobados na convocatoria do Programa Europeo POCTEC para esta reserva da biosfera. O espazo natural recibirá o 40% do total do orzamento da convocatoria, destinado ás 7 áreas funcionais da fronteira hispano-lusa e cuxo obxectivo principal é impulsar o desenvolvemento económico, social e ambiental desta área. Os 3 proxectos vanse financiar con 12 millóns de euros, dos que o 72% executaranse nos 6 municipios ourensáns da Baixa Limia.